Xa estamos de volta e hoxe arrincamos o Pontevedra 10 con bons datos para toda a provincia. A Ponte da Constitución deixou unhas cifras espectaculares en canto ao turismo. A ocupación hoteleira chegou ata o 74,1%, 12 puntos máis que no ano anterior. Na capital os datos ascenderon ao 77. En canto ao turismo rural, a porcentaxe de ocupación foi de 54 puntos, 16 por riba do obtido en 2018. En Pontevedra os datos foron aínda superiores, acadando unha media de 76%. No que respecta aos albergues, a porcentaxe obtida foi de case un 40%, superando incluso o 63% na capital. Por último, na Ponte da Constitución mellorouse tamén en canto ás vivendas turísticas. Na cidade de Pontevedra superouse o 80%. Todos estes datos foron proporcionados pola Deputación grazas ao estudo elaborado por Turismo Rías Baixas. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. E seguimos falando da Administración Provincial, que esta mañá aprobou os orzamentos pro ano 2020. En total, 161 millóns de euros, uns presupostos que foron aprobados no Pleno Provincial desta mañá, a pesar, iso sí, do voto en contra do PP. A agrupación liderada por Jorge Cubela volveu a cualificar estes orzamentos como anticoncellos. Sen embargo, os populares decidiron non presentar ningunha alegación ás contas provinciais. Unha visión moi diferente foi exposta polo deputado Carlos López Font. O socialista valorou estes orzamentos como os máis municipalistas e os mellores da historia da Deputación. O punto máis destacado destes presupostos é o que respecta á redución da débeda. A institución provincial espera poder pasar dos 41 millóns de euros que se atoparon cando chegaron á Deputación a 3,9 millóns a finais de 2020. As contas foron aprobadas finalmente cos 16 votos a favor do PSOE e BNG e os 10 en contra do PP. Dotar apoio dun punto de atención continuada, exixir que se dote o Concello con máis médicos e eliminar as listaxes de agarda. Estas son algunhas das peticións que o BNG de Poio trasladou esta mañá ao Parlamento de Galicia. Melloras urxentes e necesarias para abordar os problemas que actualmente ten o municipio respecto á sanidade pública. O BNG de Poio reclamou esta mañá no Parlamento de Galicia unha serie de melloras para abordar os problemas que ten actualmente o Concello con respecto á sanidade pública. A principal, dotar ao municipio dun punto de atención continuada, ao mesmo tempo que se manteñen os consultorios médicos actuais. O Concello de Poio dou 3 alternativas para a cesión dos terreos. A Xunta tiña que escoller calquera das 3. A día de hoxe non temos resposta e para nós sería elemental que nos dixera cal é a das alternativas para que o Concello poida poñer o seu dispor o terreo o antes posible. Os nacionalistas reclaman tamén a Xunta un aumento no orzamento destinado á sanidade e exixen a eliminación das listas de espera. Para conseguilo piden que se dote ao municipio con máis médicos, pediatras e enfermeiros. O Concello de Poio tiña que ter asinados 3 pediatras e actualmente solamente hai un, cunhas listas de espera que tamén lle está pasando o mismo que os médicos de atención primaria e que non permiten garantir o acceso a unha sanidade pública, pero sobre todo unha sanidade de calidade para os veciños de Poio. Marga Caldas asegurou tamén esta mañá que o seu partido instará a toda a corporación a asinar un documento conxunto para pedir á Xunta melloras urxentes no municipio. Un documento conxunto donde pidamos que de maneira urxente a Xunta primeiro asuma a cuestión sanitaria do Concello de Poio e por segundo que asuma tamén asinar o convenio para que poidamos dotar apoio de un PAC. O BNG asegura que fará todo o posible para que se teñan en conta os problemas relacionados coa sanidade pública en Poio e incluso non descarta movilizacións. Protección Civil de Pontevedra conta dende hoxe cun novo remolque para emerxencias. Este equipamento foi froito dun convenio de colaboración entre o Concello e a Xunta de Galicia. A institución autonómica fíxose cargo do custo de todo o material, valorado en 17.000 euros.
unha electrobomba sumersible, un xerador de electricidade portátil, unha torre de iluminación e un kit de balizamento e sinalización. Eses son algúns dos materiais incluídos neste remolque, un novo equipamento co que conta dende hoxe a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil co obxectivo de axilizar o seu traballo. A facilidade que nos dá isto é o poder ter todo de conxunto e poder marcharnos nun momento de apuro cando temos, claro, agora que dispoñemos tamén de tipo de material como este que temos agora, o que temos é que cargarlos nos vehículos e movernos, temos que sacalo e volver a meterlo así, desta maneira, co remolque, desde logo, que temos é moita máis facilidade para poder atender calquera emergencia que surxa, non? Este remolque foi adquirido polo Concello grazas a un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia. A Administración Autonómica fíxose cargo do custe de todo o material, que está valorado en 17.000 euros. Ter equipos como este que lles permiten atender en mellor disposición calquera tipo de emerxencia, é de agradecer a colaboración da Xunta, como digo, e nós tamén a nosa colaboración para que estes equipamentos sigan aumentando dunha maneira digna e acorde coas necesidades que eles teñen e que eles mesmos nos demandan. Máis de 1 millón de euros que investimos este ano nas distintas agrupacións de Protección Civil da provincia de Pontevedra, ao que hai que sumar ademais todas as inversións que se han acometido polo GES e outro tipo xa de inversións máis importantes. Esta agrupación pontevedresa conta con máis de 900 voluntarios e no que vai de ano xa participaron en 115 operativos. Entre eles cabe destacar o gran traballo realizado a pasada fin de semana nas inundacións da rúa Padre Fernando Olmedo. Claves para impulsar o emprego autónomo en Galicia. Este foi o lema do encontro organizado esta mañá pola Asociación de Autónomos e Pequenas Empresas de Galicia. Unha xornada que serviu para chegar solucións aos problemas que existen dentro deste sector, así como para formar e informar das liñas de apoio existentes na actualidade a todos os empresarios da comarca. Achegar aos autónomos as liñas de apoio que a Xunta de Galicia ten a súa disposición. Este era o obxectivo principal desta xornada, un encontro organizado pola Asociación de Autónomos e Pequenas Empresas de Galicia, en a que se presentaron as claves para impulsar o emprego neste sector. Ofrecelle todo o noso apoio desde o ámbito, desde tres patas, non? O ámbito da achega económica dende o eido da subvención, tamén dende o eido do financiamento, co Instituto de Promoción Económica, e tamén esa orientación que se lle pode dar dende a área de emprego, dende as distintas oficinas de emprego, dende os distintos concellos con orientadores laborales ou tecnólogas de emprego subvencionados pola propia Xunta de Galicia, para facer un pouco un itinerario e ver cal pode ser a súa saída, e sen olvidar, esencial, a formación. A formación é un dos piares principais á hora de impulsar o emprego autónomo e, por iso, é fundamental facilitarlles a todos eles a máxima información posible con respecto ás liñas de apoio e axudas dispoñibles. O bono Concilia, o bono Renova para o relevo xerencional, pero tamén temos as axudas do IGAPE a través do Galicia Emprende, do Galicia Rural Emprende, do programa Reacciona para mellorar a competitividade destas pequenas empresas, para a súa digitalización. Creemos que é importante non só ser relevo xerencional, senón que os autónomos que xa están, que ese cambio de mentalidade cara as novas tecnoloxías que lle dan unha potencialidade no seu negocio, van un pouco encaminhadas a iso. En pouco máis de 10 anos, o número de autónomos en Galicia descendeu en máis de 27.000 persoas. En Pontevedra, os datos reducironse entre 2008 e 2019 nun 10%. Sen embargo, a nosa comunidade segue estando por riba da media española. Somos a comunidade autónoma que ten un porcentaxe máis alto de autónomos, tamén en autónomos en femenino, é dicir, estamos 6 ou 7 puntos por riba da media estatal, tamén a afiliación de Seguridade Social de autónomos estamos 6 puntos, creo, por encima da media estatal, e creo que estamos facendo unha gran labor cos autónomos, da mau das asociacións que representan, pero somos en termos absolutos a segunda comunidade autónoma que máis fondos de España, que máis fondos destino colectivo autónomo, vamos a seguir aí. Creemos que o futuro de Galicia pasa en gran medida polos autónomos e polas pequenas e medianas empresas. Creo que estamos no bon camiño. Si temos que seguramente chegar máis a eles con esta información como que facemos hoxe. Creo que encontros como que tivo lugar hoxe aquí, o camiño a seguir é a forma de que eles acheguen a nós e nos a eles.
A directora xerente da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo, Rosana López, o técnico da Secretaría Xeral de Emprego e secretario da Mesa de Autónomo, José Martínez Casal, e o presidente do Consello Galego de Economistas, Miguel Ángel Vázquez Taín, foron algunhas das autoridades que participaron nesta xornada de APE Galicia. Con esta xornada remata a información no canal Rías Baixas por hoxe. Mañá voltamos con toda a actualidade do día. Que pasen boa noite.